Cine de vanguarda desde o rural, eso é o que fai este home. Chámase Adrián Canoura e vende gañar o premio a mellor película de vanguarda e o premio Camira no Festival Internacional de Madrid co seu terceiro traballo, Caerán los tregos do ceo. Non me esperaba para nada xa levar un, pois dous. E agora a recomendación pois, de salir en listas de mellor película do ano, cousas así, pois, máis que los tregos, los tregazos. Caerán los tregos do ceo é un filme etnográfico sobre o mito galego, ilustrado con escritos de Vicente Risco e poemas de Rosalía. Un traballo elixido por Nicole Brenes, unha das teóricas máis influintes do cinema actual e profesora na Sorbona, como mellor película do ano. Material pues, un pouco casero, por así decir, medios propios, cousas que vas apañando durante anos de cámaras e todo isto. E logo, pues, colaboración de amigos, familiares, bueno, unha producción cercana. A traxectoria de Adrián Canoura comezou no Centro de Formación de Audiovisuais da Deputación de Lugo. Alí estudou producción e realización, unhas disciplinas que lle permitiron facer o cine que lle gosta. Na etapa de formación na que se encontra cada un, pois o mellor é sacar todo o que se pode, no sitio no que esteñas, pero a verdade é que na TIC os métodos foron moi bons, os medios que podíamos utilizar pois, axudáronos a todos, non só a min. Eu creo que podendo aproveitalo é un paso importante. Caerán los tregos seguirá o seu periplo polos festivais internacionais e de seguro acaparando premios. Mentres, Adrián xa ten en mente o seu seguinte proxecto que o levará máis lonxe esta vez, o Gran Sol.